algo que facer para o dolor de cabeza. Unha cousa xa extrema é o vudú, non? Que colle un peloteo e unha muñeca e espetante por onde queren e enfermante. Pero esa eficacia simbólica lévase ao terreno dos contos. Hai moitos contos que falan dos reis, pero falan dos tiranos. E cando a xente non tiña posibilidade de facer unha revolución, como se aliviaba? Contando contos nos que os deixaba quedar mal ou os mataba. Entón, di ti, non cambiaba o goberno, pero polo menos aliviabaste. Hai moitos dese tipo. Hai un que a mí me parece maravilloso, sobre todo vindo de onde ven, porque ven dunha sociedade na que a xente non se podía remexer e, aparte, non tiña estudios, pero eran capaces de dar contestacións moi adecuadas. Este conto demostra como é posible, cunha boa contestación, librar a un país dunha tiranía e evitar unha guerra civil. Había un rei que tiña 500 cabalos. O conto é antigo, nos tiña nun coche. E a 500 cabalos no monte. E había un que lle quería máis cos outros, chamáballe o cabalo careto. Era un cabaliño negro cunha estrellinha blanca na frente. Queríalle máis porque se criara canda el. E un día nombrou a 3 para que lle coidaran. E dixo, ti e máis ti, idesme coidar ao cabalo careto. Pero idesmo coidar como se fora meu pai ou miña nai. E o día que o cabalo careto morra, a quen eu primeiro lle escoite decir, o cabalo careto morreu, cortolle o pescozo. E o traballo gustáballe, pero perder a vida, e con iso da eficacia simbólica entraban na corte do cabalo careto e decían sempre que viva o cabalo careto, que viva o cabalo careto. Pero aos 4 anos apareceu morto. E dixeron, quen lle vai dicir ao rei? E dixe un eu non vou. E dixe outro, non, eu tampouco. E dixe unha que era de aquí de cerca de Vigo, dixo, vou yo dicir eu. E chegou onde o rei e pideu audiencia. Su majestad, veño aquí darlle unha noticia. E xo rei, fala. E faloulle, pero por señas. E xo, mire, viñalle dicir que o cabalo careto... E o rei, non te entendo. Bueno, que o cabalo careto... Que non te entendo como falas, claro. Dixo, bueno, que o cabalo careto... Quedalle deitado no prado. Entranlle as moscas pola boca e salenlle polo rabo. E dixo o rei, logo é que morreu. Dixo, dixo usted, non dixen eu. Cortaronlle a cabeza ao rei e deu unha república. Foi sencillo, non? É cunha boa contestación na máis. Estando hai 3 anos eu en Granada, equivocadamente, en Granada, que era onde pensaba que iba eu e non iba a Granada. Bueno, isto teño que explicalo. Chamaronme para un festival de narración oral. Chegamos ao aeropuerto Granada-Jaén, un avión había na máis, salía o noso, acababa de chegar. Fun recoller a maleta e perdera, me dixen eu, tamén é mala suerte. Pa un avión que tedes. Chamei por teléfono despois de poñer a reclamación e dixen ya, os da organización, onde me teño que dirixir? E dime da organización, dígalo ao Altacita que lo lleva a la teleneaxe de peligro. Dixo, como? Que le diga ao Altacita que lo lleva ao teleneaxe de peligro. Bueno, estou, traduzo despois ao galego, entendedes? E eu dixen, o do teleneaxe, entendino, porque é unha cadena hotelera e por lá hai tamén. Pero de onde? Dime de peligro, del pueblo de peligro. Indo para a estrada hai un sitio que lle chaman Matalobos. Por nombres aos sitios non se poñen ociosamente. Non ven un borracho un día e di, este se chama... No, por algo teñen. Eu acababa de perder a maleta. Chegaba a un sitio desconocido, polo tanto, sendo eu de fora, e non me mandaban a Granada. Mandaban a un pobo que se chama Peligros. E eu fui un valiente. Collín o taxi, e aí xa me acobardei de todo. Cando me deixaron na porta do hotel, o hotel NH de Peligros queda nun polígono industrial e a porta do hotel frente por frente da porta do tanatorio. E non me pasou nada.
unha xente encantadora, que vin asombrado pa aquí, pero levaba un medo negro. E contándolle este caso do rei a unha xente maior, dime unha señora, si quer le contamos nosotros tamén un caso del rei. E xe, pois contamo. Se vou lá despois a Vigo, conto eu tamén ali. E díxome, e este é un caso de burla, que había un rei que tiña un palacio tan grande que na habitación que máis tempo botaba leváballe a recorrela 4 días en tren. Tiña unhas vías postas, a cabalo leváballe máis, e tiña as ventanas abertas para que se aireara, porque daquelas os trenes eran de carbón. Hostia, o que me está acordando. Vos acordares daquel chiste que malo era? Sí, pero pasou en Lalín, que entrando no tren, pero hai pouco, entraba un tipo fregando así o ollo, e dinlle, e un señor di, e lá o que lle paso? Xo, nada, meteuseme aquí unha carbonilla. E xo, pero se este tren é eléctrico, pois sería 1 kilovatio, ou que sei. Que tontería, que tontería. Hostia. É curioso como acordan as cousas, non? Cando menos lo pensas, bueno, pero... despois tiñemos que se contar unha do tren. De que modo somos os galegos? Pavera. Contaronme outro día na Arzúa. E despois aí vos contar un caso, tamén destes así jodidos que temos aquí. Pero como somos? Nas contestacións conócesenos, moi ben. A un da Arzúa que o tiñan por medio, así medio tonto, sempre se metían con el. E tuvo que ir a Madrid, e díxolle un veciño, non fai falta que vayas á estación coller o tren. Ti vas hasta a vía, darlle o alta e xa o tren te colle. E el foi, porque hai que entender que daquelas o autobús paraba así. Ti estaba na carretera, facías así, o autobús paraba, xa recollíate. E el foi, e o veciño con el, para dar testimonio fiel do que pasaba. E ben viro tal, e o outro tranquilo, e dixolle o veciño, e non che parou, E sei que contesta o outro, si, ti deixo, que como faz así moitas veces a che levar ben xente. Que pavera a contestación. No, pero non era o caso era o do rei, que tiña para andar dun lado para outro da habitación un tren. E por unha ventana entrou un paxariño, e era un paxariño cantor, e sei que cantaba moi ben, e daquelas non había os 40 principais, nin había nada así de música pola radio. E o rei botou 3 días escoitando, moito lle gustou. Pero era caprichoso. E aos 3 días dixo yo a un sirviente, cólleme ese paxariño, mátamo e guísamo que o quero comer. E collerono, e non lle fala o paxariño, a que non colleu. E díxolle, cólleme con coidadiño, que son moi pequeniño. E matarono igual. E estábano matando. E dicía o paxariño, mátame despaciño, que son moi pequeniño. Despois estábano deplumando. E dicía o paxariño, deplúmame con coidadiño, que son moi pequeniño. E puxeron a guisar nunha pota con 2 dedos de aceite, botáronlle media cebola, 2 dentes de allo, unhas pataquiñas de guisar, un pemento morrón en tacos, e un pemento morrón en rodas, e o pemento verde da Arzúa así en tiras. E despois botaselle tamén media copa de viño blanco e media cunca de auga tépeda, para que non rompa de ferver, e botaselle media folla de loureiro, un poquinho de azafrán, unha receta. Vale